Benvidos a Lugo de Norte a Sur, o espazo da Fundación TI realizado polos alumnos da Escola de Imaxe Son. Partimos hoxe co plan de emprego Fórmate en Verde que a Deputación está a levar por toda a provincia e que beneficiará a máis de 900 lucenses. Avanzamos este asunto nos intres, mentres repasamos outras novas da semana en titulares. Comezamos. Coñeceremos algunhas das consecuencias negativas que terá para a economía da nosa provincia a paralización das obras da A54 entre Guntín e Palas de Rei. A Deputación aprobará unha moción exixindo a reanudación dos traballos. A proximidade de arboredos a escasos metros de algunhas estradas provinciais están a ser un perigo na circulación a causa das continuas incidencias rexistradas por mor da caída de árbores e polas sobre o pavimento, sobre todo en temporais. A Deputación vén de exixir á Xunta que se realicen canto antes as tarefas de limpieza e poda nas marxes dos viais para garantir a seguridade dos cidadáns. Escolares lucenses participarán en obradoiros interactivos sobre actividade física e nutrición para previr a obesidade infantil. A Fundación TIC firma un convenio de colaboración con Artemática, produtora de Ángel de la Cruz, gañador de 3 Goya, que permitirá que 4 alumnos da EIS participen na rodaxe da súa próxima película, Todos os Santos. Os xogadores do Atlético Lumieira de fútbol sala continúan loitando para ascender postos na táboa de clasificación. Despois de 8 partidos invictos e perder na última xornada, aseguran que o seu éxito está no compañerismo. Todas as persoas interesadas en formarse en agricultura, gandeiría ecolóxica e na xestión forestal sostible poden inscribirse desde este mesmo luns no programa Fórmate en Verde. O obxectivo final desta actividade totalmente gratuita é que se creen empresas nestes sectores para potenciar a economía da provincia e combater o despoboamento no rural. O prazo estará aberto ata que se cobran as 900 prazas previstas. Estes días xa houbo varias charlas informativas. Nos asistimos a unha delas en Navia de Suarna sobre gandeiría e coñecimos unha experiencia que pode ser de exemplo o que se anime a dar este paso. O vindeiro luns 25 de febreiro ábrese o prazo para que todos os interesados en montar unha explotación de gandeiría ecolóxica como esta da Pastoriza se inscriban no programa de emprego Fórmate en Verde da Deputación. Eu vexo moi ben, porque cando empezamos non había asesoramento ningún, empezamos a cegas. Preguntabas a alguén polo da agricultura ecolóxica, naide sabía nada. Francisco sabe moi ben do que fala porque é o dono da segunda gandería en obter en Galicia a certificación de ecolóxica. Aquí traballan todos os membros da súa familia máis unha empregada. Elaboran produtos derivados do leite das súas vacas como estes queixos. O produto ecolóxico ven sendo un 30 ou un 35% máis caro, porque produces menos cantidad. Se non houbera unha diferencia, a xente non pagaría ese diferencial polo produto. Esa diferenza notase pola calidade do leite, a que se lle suma unha cuidada elaboración, como o proceso de secado cun sistema especial de ventilación. Este é un queixo dos que vistes antes que estábamos desmoldeando. Ven aquí a cámara, este fai hoy 4 días. Temos aquí un secadeiro de aire, co que tratamos é de facerlle rápido corteza, que se poña duro por afora, pero por adentro que siga blandinho e cremoso. A principal saída comercial para estes produtos é Europa, onde se valora moito o ecolóxico. Estes queixos de San Simón, por exemplo, que en Galicia custan 8 euros, en Alemanha véndense a 26. Pero estas explotacións teñen máis ventaxas para os produtores. Non é só o precio da leite. Aquí marcharon hai uns 15 días ou así unha vaca con 12 anos e outra con 14. Durenche moito mal as vacas, tes moito menos gasto veterinario. En Navia, os técnicos informaron a varios dos interesados da zona da montaña. Destacaron a importancia da formación nunha materia moi específica. Os produtores e posibles produtores non están formados neste tipo de produción que é ecolóxica, que ten a súa particularidade, porque hai unhas limitacións a nivel normativo, entón eles vai a beneficiar para adquirir os seus conocimientos e despois intentar sacarlle un proveito á produción. Moi importante tamén a última fase destinada á creación de empresas. Faríamos un estudo de viabilidade sobre a actividade que eles queren iniciar e crearíamos unha sociedade e faríamos todos os trámites hasta sacalos ao mercado. Pois todos os papeles, dalos de alta, crearles un CEA, dalos de alta no CRAEGA, e incluso asesoralos das vías de comercialización que teñen. Xa son moitos os gandeiros interesados en pasarse á produción ecolóxica. Beneficiaríase se hai uns precios un pouco superiores aos que temos, porque os que temos no sector da carne, iso é
é penoso. E como estamos pasando un mal momento, a min pareceríame unha boa oportunidade pois, facer algunha innovación nova. Eu penso que sí que haberá unha actividade de gandería ecológica que pudera salir adiante, a ver, intentalo. Formate en Verde, dotado cun 1 millón de euros, está financiado nun 80% con fondos europeos do programa Lugo 2. Teñen toda a información na web da Deputación. A paralización das obras da autovía Lugo-Santiago no treito entre Guntín e Palas de Rei ten consecuencias negativas para a economía da nosa provincia. Entre os sectores máis afectados, a dos transportistas por estradas, pero tamén coñecíamos esta semana as queixas dos gandeiros afectados polas expropiacións que, ademais de quedarse sen terreos, aínda non cobraron. No pleno da Deputación da semana que ven debaterase unha moción do Goberno provincial para exixir ao Ministerio de Fomento que reanude as obras que xa fora adxudicado en 2009. As obras da 54 entre Guntín e Palas de Rei estarán paralizadas ao menos ata 2015, logo de que o Goberno Central confirmase que non haberá ningunha partida orzamentaria para este treito en 2014. Entre os sectores máis afectados polo retraso está o do transporte por estradas. A máxima responsable de Tradime, unha das asociacións que hai na provincia con preto de 300 afiliados, destaca a importancia que ten para o gremio este tipo de infraestructuras. Forramos en gasóleo porque vamos circulando a 90 km por hora, pero se vamos por unha nacional temos que ir parando porque pasamos por pueblos, van coches diante, adelantan, nos é máis peligroso, tardamos máis. Entón, sí, para nosotros é muchísimo mellor para o noso sector andar polas autovías, fundamental. Pero hai máis colectivos afectados pola paralización das obras. Un deles é o dos gandeiros, os que lles expropiaron terreos das súas explotacións. Aínda non cobraron nin saben cando cobrarán, en tampouco lle están a pagar polas ocupacións temporais de terras por mor das obras. Porque agora co recorte de presupostos ou a paralización de algún tramo, como é o de Guntín a Palas, pois non se sabe cando cobrarán. Poden pasar anos e anos, nin a terra, nin o diñeiro. As oficinas de Unións Agrarias en Lugo acheganse moitos afectados para pedir asesoramento nas súas reclamacións ante Fomento. Estamos falando de cantidades de diñeiro moi importantes. Dicir, pues, hai casos desde 300.000 euros a 100.000 euros. Depende do que che collan, cada caso é diferente. Pero, dicir, que só cobraron o depósito previo para poder empezar as obras. A paralización ten máis consecuencias, como o deterioro das 3 vías provinciais que desde 2010 a Deputación está a poñer a disposición de Fomento para facilitar os traballos neste treito. O Executivo Central pretende manter o tráfico desviado mentres non estean rematadas as obras. O organismo provincial instará ao Goberno a reparar de xeito inmediato os danos ocasionados que os informes técnicos estiman en 200.000 euros. Tamén reclamará que se garanta a seguridade dos cidadáns, xa que hai numerosas deficiencias como a mala visibilidade e a falta de sinalización. E seguimos nas estradas porque o desprendemento de árbores é unha das principais causas de risco de accidente na rede viaria provincial, a máis extensa de España con 4.000 kilómetros. Un feito que se debe en moitos casos á proximidade de arboredos a escasos metros da calzada e que nos últimos 2 anos provocaron media duza de sinestros por mor de caída de polas e árbores sobre o pavimento. Ante esta situación e máis retiradas peticións, a Deputación exixe a Xunta que se realicen con urxencia as tarefas de limpeza e poda nas marxes das estradas nun ancho de 7 metros, tal e como obriga a Lei de Estradas vixente. Os días de fortes ventos, esta é unha das imaxes que máis se repiten nas estradas provinciais. Árbores caídos invaden a calzada poñendo en perigo a circulación. Sí, claro que hai. Xa os temos aquí á vista. Non é de extrañar. Moitos viais principais, como este que vai de Becerrea a Fonsagrada, están rodeados de grandes árbores desde primeira liña do pavimento. Mire, ese mismo que está aí, con calquer coche que se vai afora vai tocar contra ele. Con un choque bastante fuerte. A presenza da arboreda complica aínda máis a circulación nos tramos de curvas pronunciadas. O responsable de Vías e Obras da Deputación amósanos un destes puntos onde se rexistraron numerosos accidentes por falta de visibilidade. Neste caso estamos falando dunhos árboles que están a 1 metro aproximado do margen da carretera. Estabas a proceder a limpiar todo o margen co fin que toda a curva que tuvera visibilidade e evitar estes peligros, e os membros da Xunta de Galicia da Brigada de Medio Ambiente presentaron unha denuncia. A causa deste impedimento solicitan que o que ten que imperar é o sentido común. Ten que aplicarse a legislación vixente que permite que hai unha zona de influencia da Diputación Provincial ou do dueño das carreteras onde se poda actuar, onde se debe actuar, e a partir de aí evitar problemas entre administracións que non levan a ningún lado.
Os últimos temporais de vento e chuvia provocaron graves danos en numerosas estradas da provincia por desprendemento de árbores. Nesta, da parroquia becerrense, as raíces dun castaño abatido levantou varios metros do pavimento, que os técnicos provinciais estudan agora para o seu inmediato arranxo. Ramas quebradas a punto de caer e árbores como esta pegados á calzada con pouco futuro de manterse en pé. Un peligro moi grande, porque mesmo entra nunha curva non ves nada e cando te das cuenta estás no árbol. Cae un árbol destos e xa houve varios accidentes que se empotraron os coches nos árboles e obviamente cando os vimos a cortar ou a limpiar pois son dos propietarios, pero cando hai un accidente os árboles pasan a ser da carretera que está administrada neste caso pola Diputación. Tal e como indica a lei, o organismo provincial exixe tarefas urxentes de limpeza nestas zonas, alo menos nun ancho duns 14 ou 15 metros, para evitar estas situacións e garantir a máxima seguridade dos usuarios nestes viais. Cambiamos de tema. Uns 300 alumnos de primaria van participar nun programa pioneiro contra a obesidade infantil que organiza o Concello de Lugo coa colaboración da Fundación Educación, Deporte e Saúde. Na primeira fase do proxecto vanse desenvolver nos colexios obradoiros sobre a actividade física e nutrición, coa idea de que participen escolares de 9 a 11 anos, os seus profesores e as súas familias na procura dun estilo de vida saudable. Practicar algún deporte é a mellor opción. Xogar na rúa ou ir camiñando ao cole, alternativas tamén válidas para previr o sedentarismo nos nenos. Su ocio cada vez es más pasivo, entonces hay que animarles a que hagan otras cosas, que vayan el fin de semana a lavar el coche con papá o con mamá y que eso también es actividad física. A Organización Mundial da Saúde recomenda polo menos 60 minutos ao día de exercicio moderado ou intenso en nenos e adolescentes. Temos que convencer aos pequenos en edade entre 10 e 11 anos que teñen que voltar a xogar o balón, a xogar a veces a chapa, como se facía, e a xogos que teñen unha relación coa actividade física. Igual de importante é a alimentación. Hay un gran porcentaje de niños que vienen al cole sin desayunar, pues hacen una merienda pero ya no cenan, es decir, la distribución de las comidas, sobre todo teniendo en cuenta su edad, pues ya no es la correcta. Inculcar hábitos saudables é a meta do programa dirixido a escolares de quinto e sexto de primaria que o Concello de Lugo desenvolverá no mes de marzo. Non só queremos traballar cos pequenos, sino que vamos a enviar unhos trípticos ás familias con uns consellos moi básicos, non só relacionados coa actividade física, senón tamén relacionados coa nutrición. A actividade física regular e a alimentación xa é a fórmula perfecta para que Galicia deixe de ser unha das comunidades coa meirande taxa de obesidade nos nenos. Seguimos con hábitos saudables porque o deporte xa saben que é necesario para manter corpo e mente en forma. Os rapaces do Atlético Lumieira de Lugo saben tamén que a práctica deportiva lles ensena moitas outras cousas interesantes para a súa vida. Vexan. Xosé Mouriño aquí non ten moito que facer. Non porque sexa mal adestrador, senón porque os chavales do Lumieira teñen xa o segredo para gañar os partidos. Ante todo, xogar limpo e saberse compañeiros. Más ejemplo a seguir es Pep Guardiola, que es un claro ejemplo dun buen entrenador e deportista. Nunca se mete en follones, nunca nada, nunca protesta. Y yo creo, a pesar de que soy del Madrid, yo creo que Mourinho es bastante rastrero y que se pasa un pouco de lo que se pasa. Alrededor de 100 nenos de idades comprendidas entre os 4 e os 19 anos forman parte da Asociación Deportiva Lumieira, un clube deportivo que xa ten 5 anos de vida onde os valores humanos prevalecen por encima de calqueira mérito deportivo. Respeto, por supuesto, trabajo, esfuerzo y convivencia y sobre todo saber ganar, saber perder. O sea, son cosas que a veces pueden sonar demagógicas porque es en plan, bueno, eso todos. Nosotros lo intentamos hacer muy a rajatabla. Preferimos tener equipos que pierdan todos los partidos, pero que sean muy educados. Y nosotros lo hacemos además desde la hoja de inscripción. O deporte, aseguran, é fundamental a hora de desenrolarse como persoa. Ensina valores tan importantes como o sacrificio, o compañeirismo, comunicación ou superación persoal, entre outras moitas cousas. Valores que, segundo parece, teñen moi asumidos estes rapaces. Pues nuestro secreto es la fuerza que tenemos entre todos y la amistad que tenemos, que es lo que nos hace competir bien y ser un buen equipo. Si no te llevas bien,
pues no juegas como tienes que jugar y no se la pasas a un compañero o cosas así. Estes nenos continuarán loitando para acadar os títulos que calquera deportista ansea que cheguen. O que teñen claro é como conseguilo, con moito traballo e xogo limpo. A Deputación de Lugo é un exemplo en España na xestión de fondos europeos. Por elo, asistiu como convidado á xornada Ejecutivo en Liderazgo, que tivo lugar esta semana en Madrid, organizada por unha prestixiosa entidade no país, que busca solucións para unha óptima xestión das administracións públicas, en beneficio dos cidadáns. Representantes do organismo acudiron á cita tras coñecer que a institución luguesa foi premiada pola Unión Europea con 25 millóns de euros, convertíndose na quinta entidade local no país que máis fondos comunitarios recibiu na última convocatoria, debido aos resultados dos proxectos que a Deputación de Lugo desenvolveu nesta provincia, cos cartos que recibiu da Unión Europea para 2007-2011. O presidente da Deputación e da Fundación TIC, José Ramón Gómez Besteiro, entregou ao presidente da Asociación Cultural Cantardelas, Julio Méndez, o DVD Cuántas sabedes amar, amigo, que recolla a grabación íntegra do concerto de outono do primeiro coro de voces brancas creado na provincia, que tivo lugar o pasado Nadal na Capela de Santa María. Alumnos e bolseiros da Escola de Imaxe Son, co apoio dos técnicos da TIC, foron os encargados da grabación, realización e edición do concerto, no que a coral interpretou cantigas de Alfonso X Sabio e Martín Kodax. O traballo forma parte das prácticas reais que realizan na EIS, o único centro público da provincia que imparte ensinanzas superiores no eido audiovisual. Queren aprender a cultivar produtos ecolóxicos? Ou saber cales son as pautas para manter un xardín sostible? Pois saiban que comeza unha nova tempada dos cursos gratuitos para lucenses que organizan a Federación Veciñal e Deputación nos hortos do Río Rato e da Ponte Paradai. En total, serán 6 cursos que arrancarán o próximo mes de marzo e celebraránse todos os sábados ata finais de ano, agás os meses de xullo e agosto. Teñen unha duración de 8 horas, das que a meirande parte adicaránse a poñer en práctica os coñecementos adquiridos. Para anotarse nos cursos con límite de prazas poden facelo a través da Federación Veciñal. O Concello de Quiroga acollerá este domingo a 13ª edición da Mostra do Aceite que se celebra na localidade de Vendilló, a 7 km da capital do municipio. A elaboración tradicional de aceite co prensado de olivas no muiño será a actividade central. A demostración comezará ás 11:30 e durará toda a xornada. Este ano participarán 4 colleiteiros da Bisbarra e haberá 8 postos que porán á venda diversos produtos da zona. Ás 12 será a cata de aceites participantes. Os asistentes tamén terán a oportunidade de degustar polvo e churrasco na carpa instalada no lugar. Tamén o domingo, tractores clásicos como estes acenderán os motores para facer unha peregrinación polo antigo Camiño Real. Unha vintena destes vehículos percorrerán a ruta que discorre por 6 concellos da provincia, polo que partirán de Pedrafita, seguirán polos concellos de Asnogais, Triacastela, Láncara, O Corgo e finalizarán o traxecto no Pazo de Feiras e Congresos da capital lucense. A iniciativa que organizan a Asociación de Maquinaria Agrícola Clásica e o grupo Os Sete Castros conta coa colaboración da Deputación. O obxectivo é recuperar e potenciar os valores agronómicos, culturais e turísticos desta ruta, que moi probablemente formase parte dun dos trazados orixinais do Camiño de Santiago. Se a Fonsagrada presume de Butelo e na vía de Suarna de Androlla, en Abadén danse as mellores condicións para un dos ingredientes imprescindibles dun bo cocido, os grelos. Esta fin de semana dedicáronlle a xa tradicional Expo Grelo, o seu produto estrela, que neste concello goza de indicación xeográfica protexida. Se preguntamos cal é un dos platos máis típicos de Galicia, non hai ningunha dúbida. O lacón con grelos. E se falamos de grelos, ningún sitio mellor para mercalos que Expo Grelo, a feira que se celebra todos os anos en Gontán, no concello de Abadín. Ayer lo vi en la prensa y dije yo, una feria de grelos, allí voy, vamos, como loca, porque es lo que más me gusta del mundo, el grelo. Vamos, cuando era pequeña mi madre me decía, ¿qué quieres del día de tu cumpleaños? Yo decía, grelos con patatas, o sea, sin porco, sin nada, solamente el grelo. Para mí, vamos, soy la fan del grelo número 1. He venido aquí a la feria de Gontán a comprar los grelos porque es una zona donde están muy buenos. Bueno, todo lo que es la provincia de Lugo, los grelos es un sitio donde
que es típico, de Galicia es típico, como por ejemplo es típico el marisco de Pontevedra, ¿no? Na oitava edición, celebrada este sábado, puxéronse a venda 2.000 kilos de grelos de grande calidade, tal e como avala a certificación de indicación xeográfica protexida. Queren saber cal é o secreto de que os desta zona sean tan bons? Pois eu creo que polos abonos, os terrenos... Son bons porque están cosechámonos con toda materia orgánica, non botamos química ningunha. Entonces son grelos moito millores, non levan ningunha química. E despois tamén a calidade da terra. Son terras secas e son mellores que se son de terras molladas. Foron cortados así co dedo, pinchaos. Chámasles pinchar. E se non pincha, pois é na biza que hai que facela co un cuchillo. Pero este é o propio grelo. Ademais do grelo, na feira tamén houbo espazo para outros produtos autóctonos, sobre todo os derivados do porco. Eu aquí teño o que é o lacón, chorizos, chanfaina, que sería esta, a cachucha, isto é chorizo tamén feito na casa. No grelo vai moi ben co lacón, o auténtico grelo, lacón con grelo sempre, eso de toda a vida. Ahora, a cacheiriña tamén sabe ben, logo leva o chorizo, leva a soá, leva o touciño. Centos de visitantes e casi ninguén marchou can máis baleiras, e que por tan só €1 a Amada levaron para as súas casas uns dos grelos mellores de Galicia. Eu provenos algunha vez e a verdade que sí que están ricos. Son máis suaves que os da parte de abaixo, vamos, da zona de abaixo. A verdade é que sí que me gustan. A ver este ano como están. Teremos que probalos. Bueno, es canela. Para comprobalo, nada mellor que probalos. Esprogrelo daba esa opción cunha degustación gratuita de caldo. ¡Qué rico! E tamén de empanada elaborada con grelos e outros produtos. Estes grelos con pulpo están buenísimos. O experto explícanos como están no seu punto. Normalmente un escaldado de 5 minutos para quitarlle un pouquiño esa acidez e despois no que é no caldo do lacón para darlle sustancia, pois sobre uns 10-15 minutiños. A feira contou co apoio económico da Deputación dentro da aposta do organismo pola comercialización dos produtos autóctonos da nosa provincia. Nesta casa, a Fundación TIC continúa se acadando éxitos. Nesta ocasión, os recén titulados, porque 4 deles van ter a oportunidade de traballar na última película de Ángel de la Cruz, Todos os Santos, que vai rodar en marzo na Coruña e Lugo. Lembramos-lles que Ángel de la Cruz ten xa 3 premios Goyas nas súas costas. Os profesionais formados na Fundación TIC traballan ben. Esta afirmación ten máis relevancia se cabe se a realiza un gañador de 3 premios Goya, como é Ángel de la Cruz. O cineasta coruñés contará na súa próxima produción ca participación de 4 xoves formados na EIS, grazas á firma dun convenio de colaboración entre a Artemática, a produtora que dirixe, e a Fundación TIC. Funcionaron estupendamente. A primeira colaboración foi Nos mortos van a presa, e xa aí funcionaron moi ben, entonces decidimos volver a repetir. Bueno, pois encantados. A produción trátase de Todos os Santos, guión gañador do 3º premio Pilar Miró, que concede a Academia das Ciencias e das Artes da Televisión. Artemática realizará para a TVG este traballo escrito por José Antonio Pastor e protagonizado pola actriz Isabel Blanco. É a historia duns irmáns que se xuntan o día de Todos os Santos na casa familiar, e a historia pois ten un pouquiño de segredos que non vos podo desvelar, que xa averiguaredes. A rodaxe de Todos os Santos comenzará o vindeiro día 4 de marzo na Coruña. O día 8, todo o equipo se trasladará a Lugo para continuar coa grabación en diversas localizacións. Os alumnos da Escola de Imaxe Son aproveitarán a ocasión para facer unha visita ao set de rodaxe. Bueno, desempeñan distintas funcións. Un deles sei que está no Departamento de Arte, hai unha rapaza que está como videoasís no Departamento de Cámara, hai outro que está, os outros creo que son de produción. Unha vez rematada a grabación en Lugo, o director coruñés manterá un encontro cos estudantes para ofrecerlles unha clase maxistral sobre o traballo que desenvolve como director, guionista e produtor. Son xente que xa levan anos neste mundo e xa saben como facer as cousas, son cousas que se teñen que facer rápido e si queda bastante seguridade a hora de traballar con eles. Como escola que ten unha productora, entón eso axuda a que os alumnos da escola teñamos máis práctica no mundo da produción. O convenio enmárcase na aposta da Fundación TIC pola formación dos alumnos da EIS con prácticas reais para facilitar a súa inserción laboral. Dun premio Goya a outro. O recente gañador da estatuilla, o mellor actor polo filme O morto e ser feliz,
Estivo este mércores en Lugo, como xa saberán, falamos de José Sacristán. O veterano actor participou este mércores na Mostra de Teatro Clásico da capital, que se celebra ata o vindeiro martes 26 de febreiro. Sacristán foi o protagonista da posta en escena de Yo soy Don Quijote de la Mancha, baseada na obra de Cervantes. Hoxe lles deixamos coa calidade desta obra que está a obter excelentes críticas desde a súa estrela no Festival de Almagro. Disfruten dela. Vémonos a vindeira semana. Grazas por estar aí. Adiós. Pero yo te veo poco flaco para hacer el Quijote. Y tú eres muy alto para hacer Sancho Panza. ¿Sí? Muy alto y poco circunférico. Ya está. ¿Tú de qué te ríes? Leeros el Quijote y me decís dónde señala que Sancho Panza es bajito y gordo. Que no, hombre, que no. Dragón sí, por guardar para cuando no haya, pero de gordo no dice nada, ¿no? Eso es como lo de con la iglesia hemos topado. Eso sí lo dice. No, dice con la iglesia hemos dado. O lo de ladra luego cabalgamos. Eso no es del Quijote, eso es de Goethe. No jodas. Bueno, la cosa es un poco dudosa, ¿no? Pero desde luego el Quijote no está. A donde sí cabe una posibilidad es en lo de cosas breves, Sancho. Eso sí lo dice. No lo dice. Sí, No, sí lo no lo dice. dice, no lo dice. No pasa nada. Si tú puedes decir lo que te dé la gana, lo que te dé la gana, no tienes más que asegurar, como dice el Quijote, y va y fuera. Sí, no, fuera. Que eso es como lo que dices tú, de qué importa, errar en lo menos. Si se acierta, no más. Pues eso es del alcalde de Zalamea. Luego la gente va por ahí diciendo, como dice Don Quijote, y será por culpa tuya. Culpa mía no, porque soy un mandado como todos, y además, a lo que nos